O Concello de Poio volve vestirse de negro para conmemorar o 25N, o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Con motivo da COVID, as redes terán gran importancia nesta edición. Vamos a facer ese chamamento a toda a cidadanía, a todas as persoas, aos negocios, ás asociacións, pois que suban ás súas redes sociais mensaxes de apoio, mensaxes amosando o seu rexeitamento contra calquera tipo de agresión sobre a muller, facéndose fotos e usando os cancelos, os hashtags de pollo en negro contra as violencias. Aínda que a campaña deste ano será prácticamente virtual, o goberno local levará a cabo tamén actividades nos centros educativos. Entre elas destaca un obradoiro que será impartido por Yerena Perozo, a autora do libro En pollo sementamos igualdade. É autora da mesma, Yerena Perozo Porteiro, hoxe comeza no instituto para traballar co alumnado de cuarto da ESO sobre esta publicación, onde hai ferramentas de detección de situacións violentas. Traballa hoxe día 12 e o día 19 de novembro para un total de 67 alumnos e alumnas de cuarto da ESO. Ademais destas actividades, dende o 20 ao 25 de novembro, a caravana Espazo Libre percorrerá o municipio para tratar de informar e sensibilizar a cidadanía na loita contra a violencia de xénero. Van a ver pola rúa, van poderse acercar a ela, vai estar cerca das persoas. A caravana está formada por un equipo de dúas persoas, dúas axentes de igualdade que, bueno, pois van a estar incidindo un poquinho na labor de sensibilización. A programación rematará o propio 25 de novembro ás 12 co parón institucional e a lectura da moción conxunta de todos os grupos políticos da Corporación Municipal. Que é fundamental pois, ter esa unión sen ningún tipo de dúbida e sen ningún tipo de fisuras de rexeitamento total pois, de calquera tipo de agresión. O Concello de Poio tamén repartirá material como este entre toda a cidadanía. Todos os que queiran unha máscara ou unha mochila do 25N poden solicitar o seu lote a través do correo electrónico participa@concellopoio.gal.